Cordos terás ti do mar, porque tanto teu pai como túa nai traballaban aí ligados ao mar, Lina. Na miña nai na fábrica. Claro. Eu tamén na fábrica. E teu pai? E meu pai mariñeiro. Teu pai mariñeiro, túa nai na conserveira. Sí. E lembras unha infancia de cando eras pequena moi bonita, dísnos. Sí. Moi bonita. Sí. Teu pai e túa nai un exemplo para ti. Xogabades moito por ali, por Io? Sí. Porque antes non había tantos coches, Lina? No, ningún. Claro. Non había ningún. E a que xogabades por ali? Pois a mariquitilla, a chula. A chula que era a chula? A chula eu non Coa sei. corda. Ah, a corda. A corda. Escondite, varias cousas. Ahora xa non xogan tantos nenos, No, ahora xa non van ni a calle. Efectivamente. Xogan cos... Coa maquinita, na casa. que tamén está ben, as tecnoloxías, pero ir xogar á chula, Demasiado. eso era outra cousa. E ti lembras cando che regalaron a túa primeira boneca de cartón? Sí. E como foi eso? Pois cando despertei pola mañán, mirei o meu zapato e ele tiña a muñeca de cartón. Eso foi o día de Reis. Sí. Entón, cando viches aquela boneca de cartón, Foi o día da alegría máis grande porque tiña moitas ganas de ter muñeca. claro, antes non era tan sinxelo ter bonecas, No. Pero tú vestes unha infancia bonita, que iso moitas mulleres non o poden decir. Sí, sí. Iso é unha sorte, Lina. Sí, porque tiña unha nai moi boa e un pai moi bo. E que foi o primeiro que fixestes con esa boneca de cartón, acordaste? Saíches correndo a ensinarlle ás amigas? Sí, sí. E sempre peinaba e se pillaba o pelo todos os días e poñía na miña cama. Anda. E como era? Porque estou pensando eu acórdome das bonecas de plástico, pero das de cartón eran iguais, como eran? Cartón. Pois tiñan a melena e tiñan adiante o de cartón e as pernas, os brazos, as mans. Tiñas que ter... Era un así, grande. Anda, era grande. Tiñas que ter cuidado cando chovía. Non, porque No, se pero de cartón... cando chovía non sacaba. Non se... Ah, vale. Non sacaba. Tiñala ben cuidada. Tiña na miña cama.